Ahora non se ve nin que nas leiras, eso sí que o boto de menos. Había moito máis de armonía, moito máis eso, pero agora non é eso, nada. Antes a xente era moito máis divertida que agora. Sí. Agora máis solitarios, cada un, se tes, se non tes. Eso. Antes había moita relación, tiñamos, todo mundo tiña vacas, ensilábamos, e íbamos uns pos outros a xudar, pois para min mañá para ti pasaba para outro a xudar. Lodoselo é un pobo da comarca da Limia, un máis dos moitísimos que hai no medio rural que levan sufrindo un proceso de abandono grande, de vivir aquí, pois eso, arriba de 300 persoas, agora malamente chegamos a 60. Agora mesmo non os contarei todos, pero veciños 7. De 7 casas, vai. Agora que despois teño que contar as persoas que hai en cada casa, xusto, 30 e pico persoas, verá. Digo eu. Non a contei, tiña que contarlas unha por unha, entón non. Eu son o Jesús, nacín aquí en Mesía, estuve aquí sempre, dediquei-me á agricultura. Agora estou jubilado, e agora, pois, son o sacristán aquí da parroquia. Pois aquí en Mesía somos por aí 150 veciños, habitantes son máis, claro. Falo de veciños, casas que hai. Como en todos os sitios, pois foi a menos, porque sendo eu neno ao mellor había 1000 habitantes na parroquia, hoxe non hai 500. Teño 86 anos, traballei sempre de canteiro e agora pois xa é unha temporada que me jubilei a pasar o resto da vida. De antes botanse cousas de menos porque antes a xente era máis servicial, máis non había tanta envidia como hai agora, tantas cousas que agora. Antes estaban as portas abertas, feia falta unha ferramenta, abría a porta e collía ao veciño. E non había... Aquilo era outro xeito que agora, pero agora, claro, son máis individuales. As ferramentas entonces tampouco eran como as de agora, pero, bueno, tamén costaban entonces porque non había nada. Penso que era unha vida diferente, era máis... Quizá había máis relación antes, porque dependíamos todos uns dos outros, hasta para traballos e para iso. Chámome Sara, sou viúda, teño 3 fillos, 4 netos, 2 bisnetos, e agora vivo aquí. Porque foi onde nacín e onde fixen a miña vida, entonces, sí, son feliz aquí porque conoces toda a xente, levámonos ben cos veciños, cos poucos que hai, e iso, tes aquí as raíces, agora con 86 anos. Antes, xa sabes tú, todos os matrimonios tiñan moitos fillos, non é como agora que ten 3 xa é moito. Entonces, que pasa? Que, claro, aquí como non había medios de vida, nin industria, nin nada, pois a xente foi os que estudiaron, os que non estudiaron, emigraron, foronse, a xente maior foi morrendo e así quedamos. Nacín en Paderne e criínme aquí 14 anos, os primeiros 14 anos da miña vida, e despois, pois, o resto do tempo pasei no fora. Non sei se... Me gusta combinar cidade e montaña, non sei se me gustaría vivir aquí todo o ano. De momento non me plantexei, mellor a larga, pois sí. De momento gústame estar a cabalo entre a cidade e o rural.
cos veciños case dous en cada casa. A maior parte desos estamos ou dous. As familias antes eran bastante grandes, eran 5 ou 6 fillos, máis o matrimonio, máis había algún abuelo, pois había moita xente no pueblo, había igual de cara 900 personas ou 1000 no pueblo. Logo despois, como a cousa foi cambiando, con a migración, todavía menos xente, empezou a traballos que se necesitaba xente, despois xa se necesitaba menos. E iso foi, de alguna maneira, pois, cada un ao seu, que non é que non haxa unha relación boa, pero non é aquela relación estreita que había aí 50 anos, 60. Hai 50 anos foi cando empezou a vexar todo eso, porque veo a migración, entonces foi cando isto empezou a vexar, pero cando máis vexou foi agora hai unhas 20 ou 30 anos. Os que estaban no pueblo morreron e os que saíron para fora non veñan. Actualmente en Paderne, pois penso que hai 20, o sea, teria que contalos, pero 27 veciños, 26, 27, non creo que sexan máis, que estén vivindo toda a semana, non conto a xente que ven o fin de semana, por exemplo. E agora, pois, a casa que máis xente ten vivindo, pois pode ter, o mellor, 3 personas, 4, como moito. Bueno, a xente leva moito tempo marchando, desde a xeración de miña avoa, que marchaban a Argentina ou a Francia ou a Alemania. Sempre houve xente que marchou da zona, sobre todo do rural en Galicia, ou que marchaba ás cidades. O que pasa é que houve distintas fases, desde a xeración de meus avós que marchaban pois eso a Sudamérica ou a Centroamérica, despois a xeración de meus pais que marchaban a Madrid, a Barcelona, e logo posteriormente xente que, como a min, pois que estudiaba e que se quedaba pois onde estudiaba. Empezou a haber xente que foi á universidade, ao principio era un que outro, agora hai varios. Quedan, como en todos os sitios pola zona, pois, casas baleiras. Xente que ou se foi, ou había un vivindo ali, ou 2 ou 3 morreron, iso todos. Estamos todos moi relacionados os veciños dos Ancares porque temos moita relación entre pueblos, entre xente, a relación é boa sempre. Solo que nos Ancares nos faltarían moitas cousas para poder seguir vivindo aquí os jóvenes. Veciños, casas abertas, que estén fomeando, hai 9, pero antes eran 25, eu acórdome cando había 25, así, viandas activas, todas con ganado, con rabaños, actividade agrícola. Ahora hai 9, pero a actividade agrícola pois son os dous veciños que temos. Os outros, pois, xente pensionista, non teño outro. Os outros son xente pensionista. Bueno, a maioría da xente é xente de bastante idade, a maioría. Propiamente que vivan do medio rural, hai 3 explotacións de leite moi ben montadas, hai unha explotación de ovino, e outra de vacuno, pero en extensivo. Penso que, salvo eso, o resto da xente ou está xubilada ou a piques de xubilarse. E aquí o tempo é outra dimensión, pasa de outra maneira, a vida é lenta, a vida é pausada, calmada. Estou aquí porque fai 2 anos decidín emprender o meu negocio, que é as Cabanas de Ancares. Aquí somos actualmente vivindo 5 veciños. Nos anos 60 vivían unhas, eu penso que 50 persoas, si, máis ou menos, ata que na actualidade pois únicamente quedaron eses 4 veciños que xa naceron aquí neste pueblo, máis eu que non nacín aquí estaban os meus abuelos, eu volvín. Ao principio, a verdade é que os veciños, obviamente sorpresa, porque eu teño 31 anos, o resto dos 4 veciños pois teñen todos máis de 55, máis ou menos, creo que tengo o máis novo, e pois con moita sorpresa, obviamente, pero realmente o cambio máis
sustancial foi o cambio de ver este pueblo pois sempre vacío, basicamente, a de repente pois ver un fluxo constante de xente. Ademais, xente de outros países, de outras zonas, de fora de Galicia, entón, bueno, ver toda esa xente, a verdade é que eu creo que pois moi contentos, porque eu, vamos, a sensación que teño é de que eles tamén pois dalles como acougo pensar que realmente pois o pueblo non vai morrer despois deles, por así dicilo, non? Senón que hai unha iniciativa para continuar e que, bueno, que o pueblo siga adiante de alguna maneira. A xente foise de aquí por buscar outro porvenir de vivir, porque o que era aquí xa se sabía, traballar moito no campo. Pasemos ahora. Aquilo duro, que eu xa non me gustaba quedarme aquí, pero o home non me deu ánimo para marchar do sitio. Teño 84 anos. 84 anos. Unha vida perra. Eu vivo aquí hai 60 anos. Esta casa, pois, fixémola eu e o meu marido. Teño unha vida moi triste, moi triste. Moi bons fillos, Bendito sea Dios, que os fillos nos cobriu de bendición a todos eles. A todos eles. A miña ilusión é que Dios me dé salud e que me poida mover. Que me poida mover, que ainda poida botar patatas, e que me poida botar verdura, ainda. Esa é a miña ilusión. Eu vivo no Pico Verde, que é unha tellería da Xestosa, da parroquia Concello de Muras. Dedicámonos á ganadería a maior parte da población. Temos cerca, ou ao mellor pasamos, de 400 puntos eólicos. É un concello moi bonito, un concello de montaña, bastante quebrado, pero eu estou moi a gusto aquí. A min encántame Muras, a min encanta a aldea, en que cando viñamos para aquí, eu vin directamente de Londres. Desde aquí a Viveiro, que hai 26 kilómetros, non pararon de falar de nós cando nos viron que nos íbamos a sentar aquí. Dicían que había que poñernos unha choca porque non estábamos ben da cabeza. Pero eu, antes de vir para aquí, pensámolo moito. Eu quería que os meus nenos se criaran na aldea, co campo, ca naturaleza. E a min encántame iso. Estou moi feliz. Estamos en Pazos, unha aldea do concello de Mazaricos, onde nacín, onde me criei, onde estudiei ata os 18 anos, bueno, a donde volvo todos os fins de semana como mínimo. Agora, bueno, despois marchei a estudiar a Santiago de Madrid, traballei en Santiago tamén moitos anos, pero desde logo todos os fins de semana volvo, sigue sendo a miña casa, sigue sendo a miña aldea, será para sempre, evidentemente. E como a min, pois, moita xente nesta aldea, pois, ainda que durante a semana está só a xente que traballa aquí ou que xa está jubilada, que polo tanto sigue aquí, os que realmente traballamos fora e pola semana temos, bueno, pois elegimos un pouquiño a comodidade de escoller outra vivenda que esteia máis perto do traballo, volvemos sempre aquí no fin de semana, pois porque seguimos considerando que a aldea do rural pois vai seguir sendo sempre a nosa casa, ainda que por comodidade a cambiemos de luns a viernes. Son natural da provincia de Pontevedra, concello de Valga, e levo aquí nesta zona, levo desde o ano 1972, é dicir, hai 48 anos. E atendo 5 parroquias. O descenso foi importante, hai un decrecimento, é dicir, a natalidade é moi baixa en todas as parroquias.
Hai parroquias, as parroquias pequenas, parroquias onde non hai ningún bautizo, e ao mellor hai 7 ou 8 defuncións. En algúns anos as defuncións chegaron a 19 defuncións perante o ano. Queda moi pouca población no Courel e, sobre todo, queda pouca xente nova. E o máis importante, apenas nacen nenos na zona, co cual pois non hai moito relevo xeracional. Sobre todo, a maior parte da población do Courel é población envellecida, xente de máis de 65 anos. Eu noto, sí que teño recordo, evidentemente, de cando era máis nena, de como era a nosa infancia, e noto moitas diferencias coa infancia dos nenos de agora. Dicir, pois, cando eu era nena, bueno, para empezar, que éramos moitos os nenos que había no colexio, pois aquí na parroquia temos un colexio grande, pois que cando eu estudiaba podíamos ser sobre 600 rapaces, todos no mesmo colexio. Ahora mesmo, pois, os nenos que temos na aldea son moitos menos, por exemplo, no mesmo colexio xa están por debaixo dos 100 nenos. Levamos moitos anos que se está practicando unha autopsia ao medio rural. Xa cando eu estudiei Magisterio en Salamanca xa nos facían ver que a lei de educación estaba concebida para quitar a xente dos povos e agrupala nas cabeceiras de comarca. O sea, isto non é unha casualidade, é unha autopsia ben planeada. A primeira fase educativa, digamos, hasta os 10 anos ou así, estuve nunha escola unitaria. Éramos 8 alumnos aquí en Paderne, 4 deles éramos irmáns, o sea, que a profesora, a maestra sempre lle facían a broma de que podía, porque ela ademais se hospedaba na miña casa, e lle facían a broma de que xa podía dar clase, os outros 4 alumnos xa podían vir aquí a dar a clase na casa, non facía falta ir á escola. Despois, cando se abriu o colexio público, pois íbamos en autobús. Estaba o colexio de Seoane e o colexio de Folgoso, éramos, pois non recordo ben, pero ao mellor 100 alumnos ou 100 e algo en Seoane, en Folgoso pois eran tamén por aí 80 ou así, éramos un montón de alumnos. Ahora creo que hai, non chega a 30 pequenos en todo o Courel, en todo o concello. A miña pequena empezou, saliu da escola cando tiña 4 anos, ten agora 36, pois hai 32 anos que pecharon a escola de Cela para ir ao colegio de Doiras. Empezaron en Doiras 140 pequenos e despois pechouse hai 2 ou 3 anos con 4 ou 5 pequenos e pecharon. E agora, pois xa, a San Román é o que queda, San Román de Cervantes. Aquí seguiu estando a escola ata que se fixo o agrupamento escolar en Sarreaus. Naquel momento, todas as escolas unitarias aquí do concello e algunha dos povos limítrofes ían a Sarreaus, entón o grupo escolar tiña arriba de 300 alumnos. Hoxe, creo que son 15 exactamente os que hai. Ese é un dato ben significativo da baixada de poboación. En todas as casas había moitos rapaces, cando eu era rapasa tamén. Nós éramos 3. Aí noutra casa era 1, noutra talá eran 6, noutra eran 9 aquí, noutra casa eran 9, a noutra era un solo, era así, pero había moitos rapaces para ir á escola, había moitos. Pero na escola, matriculados ali, que contasen, despois pasaba a lista a profesora e non estaban, porque había que quedaban para traballar, claro. Pero éramos 80 rapaces, homens e mulleres, todos. E, bueno, fun hasta os 14 anos marchabas, o que sabías. Eu di que sabía que dabas moi ben as cuentas, se seguía as cuentas, pero non seguín, non había posibilidades de seguir. Agora sí, que eu, por exemplo, a miña neta seguiron hasta onde quixeran, pero eu non tive posibilidades. Meu pai non tiña posibilidades, ni miña neta tampouco. A escola eran unhos tableros que puñan nunha cuadra, que non era un salón como hai agora, nunha cuadra, e unhos paus redondos, postos aí nun caballete, e sentábamos aí, e aí estábamos ao mellor 30 ou 40 rapaces no sitio, porque entonces éramos moitos. Vale, aquí no pueblo éramos unhos 50 ou 60 no colé, na escola esa que non era un colé.
na cuadra. E pois había algúns que sabían un pouquinho e puñan, porque por sacar tamén algo, porque pagábamos o tempo da escola un ferrado de centeo, que era o que se sementaba antes era só o centeo, e costaba un ferrado, que aproximadamente serían unhas 12 kilos ou así. E era como se pagaba a escola durante 3 meses de inverno. Eu solamente sei escribir en castellano, e falábamos así, pero na escola tiñamos que falar castellano, que a profesora, que nos multaba, ou pejábanos, ou berrábanos, ou puñeros unha falta. Había que dicir, profesora, me deja ir ao campo. Había que dicir, bueno, todo en castellano, aunque che costara ver traballo, pero ela obligábanos a eso, e escribía todo, e falta, tiña algunhas, pero poucas. A mí o que mellor se me daban eran as cuentas. Entonces, era aquela cosa da maestros ollos ese no inverno, os 3 meses de inverno. Iba á escola cando chovía e nevaba. Outramente, botábanme cas vacas ou cas ovellas, por aí. Ora sí, fun á escola hasta os 15 anos, algo cada ano. Había que decir viva Franco cando salíamos da escola, cando entrábamos, estaba ali a foto de Franco, e viva Franco, viva Franco. Sí, pero había algún rapaz que era así un pouco entravesadinho, en vez de decir viva Franco, iba calando así, salindo para fora na fila, e decía, se non quere dir que morra. Agora os rapaces van a baña, todos do ayuntamiento. Van a baña, ven o coche por eles, suerte. Eu digo ás veces, quen fora rapaz agora? Polo que nós pasamos, quen fora rapaz agora? Eso sí, pero daquela non había máis, era así. Os nenos de agora teñen mellor escolaridade que tuve eu naquela época. Logo, os camiños non eran como están hoxe, que había unhas pedras e polo debaixo todo bulleiro, barro, era barro todo, que íbamos con fachón de pallas para alumbrar, porque tampouco había luz. Non había libros nas escolas, escribíamos co pizarrillo, a maestra facíanos uns cartóns onde nos poñía os problemas de ligación, de regla de 3, todo iso facía ela na casa, que non había, e mollábamolo a pluma no tinteiro, e con unha tiza secábamos. Para escribir tiñamos unha pizarra, e chamaban a pizarra porque se podía borrar, como un zarado ahora. Cada un tiña a súa pizarra. Logo tamén había unha libreta para escribir co bolígrafo, que entonces era unha pluma con tinta. Tampouco había bolígrafo. Cando era neno, pois era unha cousa que había, que pasábamoslo ben, porque había moitos rapaces, non é como agora que está un solo no pueblo, pero antes éramos moitos. De dar unha volta polo pobo sin haber ningún ruido, ruido de paxaros ou algún can ou pouco máis, a de que veñan aquí un grupo, pois eso, como 40 nenos que son os que poden estar aquí no albergue se queren dormir aquí. Enchen isto de bullicio. A mesma xente maior ao principio decían, é que non parecen nenos, parecen becerros cortelleiros. Un becerro cortelleiro eran aqueles que estaban na corte e que saían ao monte por primeira vez, que entón iban correndo, tropezaban con todo e tal, pois, e a xente quedaba pasmada de que cando viñan os nenos, claro, non sabían andar polo medio, por este medio noso, que confundían os lacasitos cas cagadas das ovellas. O feito de poder criar os teus fillos nun entorno como este, pois, vamos, estou segura de que para o desarrollo dun neno estar nun medio como este, pois, non ten comparación a estar metido nunha voráxine de presas e de ir sempre ao final ca lingua fora, non a todos lados. Decidimos que o mellor para os nenos é que se criaran como nós nos habíamos criados. Nós, tanto eu como o meu marido, aunque non éramos xente rica, estábamos orgullosos
de habernos criado na naturaleza e no campo. E para min é un valor añadido o criarte no campo. Chamarche pueblerino ou decir que eras do rural casi o había que esconder, porque era delatarte, non? Parecía que non se debía notar que eras dun pobo. Eu penso que hoxe hai moita xente que xa di con orgullo: eu son deste pobo, eu son rural, os meus pais eran campesinos. Nós volvemos de Londres porque eu quería que os meus nenos foran gallegos, pensaran como gallegos. Ao estar en Londres, unha vez que empezan a escola ali, os nenos son ingleses, aunque señan fillos seus. E por iso decidimos que antes de que empezaran a escola, de virnos para España para que criálos como galegos, como que nós somos. Porque eu estou moi orgullosa de ser galega. Digo con todas, porque hai xente que estigmatiza os galegos. Creo tamén que durante moitos anos houbo ese estigma de que no rural pois vivíase peor ou non había oportunidades, que é verdad que non as houbo, pero eu creo que ahora mesmo sí que as hai e hai que aproveitalas, obviamente, porque hoxe en día en rural podese vivir con moitísima máis calidade de vida do que viviron os nosos avós e os nosos pais. Que aquí veña xente a aprender cultura rural e da man dos catedráticos que temos no medio rural, que son os campesinos, os labregos, a xente que viviu aquí toda a vida. Que ocorre? Que esa xente ende xa máis viu valorada a súa cultura. Eu cheguei a Oviedo e eu era un perfecto ignorante, empezando por o castelán, non? Do que ven nos libros. Pero eu estou seguro que a calquera profe que do que aprendín moito ali, viña aí que non sabía distinguir unha xesta dun carballo. Que pasa? Que a min eso nunca se me dixo que tiña valor. Sí que se ven moitos menos nenos por fora. É evidente tamén que, bueno, que o descenso da natalidade é unha realidade non só no rural, sino tamén nas cidades e en todas partes, non? Pero, bueno, sí que dá un pouco de pena iso, que a infancia que eu vivín e que, bueno, que a min tanto me aportou e que eu tanto valoro de ter unha infancia así na aldea, que ahora mesmo se sarrara incluso na aldea. A escola que a recuperamos como local comunitario, onde viñan os nenos e as nenas facer os deberes, e tiñamos como escola de adultos, pois houve un momento que a moda na contorna foi convertir esos locais en tanatorios. Entón, o sinsentido. Obviamente temos un problema porque estamos nunha carreira que estamos perdendo a nivel de tempo, é dicir, a xente maior, pois, por desgracia, vai morrendo, a xente nova que vai vindo ao rural, pois, é casi unha excepción, co cal temos que realmente meter moitos recursos e traballar moitísimo agora mesmo para tratar de comunicar toda esta mensaxe da que estamos a falar, que o rural é un lugar de oportunidades. Non vale decir quero desenvolvemento se non hai poboación. O que pasa é que se non hai poboación tampouco hai desenvolvemento. Entón agora estamos aí moi pillados por o tema do despoboamento, porque o non haber xente, que desenvolvemento é posible? Antes podíamos por lo menos decir, carai, aquí non queremos ir, pero había xente, agora xa prácticamente quedamos moi pouquiña xente no medio rural. Porque se houbera traballo, os jóvenes que están marchando en busca de traballo, pois ao mellor non lles faría falta marchar, habendo aí que algo. Non o vexo, eu teño fillos, os meus fillos tamén están fora. Por qué? Pois eu teño a miña casa, cando eu pare, habrá que pechar a porta. É que é o futuro que vemos. Bueno, eu creo que o futuro do rural pasa por moitas cousas. Primeiro, por entender que é un medio de oportunidades que temos que aproveitar. Tamén temos que asumir ese cambio xeracional, e adaptalo a como nos, a xente nova, queremos vivir e como podemos facelo.
cidade ten as súas cousas boas e as súas non tan boas. Aquí hai moita tranquilidade, hai moita paz, non hai conflitos, pero claro, cando un necesita calquera ir a facer calquera gestión, calquera cousa, todo está lonxe. Ten que ter necesariamente medios propios para desplazarse, senón había, bueno, daquela ainda había máis comunicación, que había autobuses, pero agora xa non queda casi ningún, e parece que corren o peligro de desaparecer. Obviamente, no rural existen moitos déficits e moitas cousas pois que son limitacións, ao final. O primeiro, os servicios, é dicir, aquí temos moita carencia de servicios. Ese é un problema que ten difícil solución. O que pasa é que tamén é un problema que lle interesa a moi pouca xente. Dependendo da idade de cada un, botas de menos un tipo de servizos. Nos houve un momento que os nenos eran pequenos e tuvemos que irnos a vivir a Xinzo, porque se querías que foran a piscina, o conservatorio e as actividades, aquí non as tiñas. Despois hai un momento que xa non necesitas eso porque os teus fillos xa marcharon a estudar fora. Entón, dependendo da idade, pois cada necesidade bota de menos aquilo que nesa franxa de idade máis necesitas, non? Pero o que máis se mira, eu penso que aí estamos bastante equivocados, é ter os servizos ao lado da casa. Eso é imposible. A loita que se fixo aquí de que cada concello quere ter o seu polideportivo, a súa piscina, igual o que hai que ter é un transporte e utilizar os servizos que temos na contorna, e non todos os concellos temos que ter eso. Eu que vivín en Madrid tardaba o meu traballo 1 hora e 10 minutos nun metro, nun autobús, cambiando de liña, etc, etc, que ao final moitas veces como que tendemos a comparar, pero olvidámonos tamén de mirar o malo que temos noutro sitio. É dicir, eu creo que tendemos a idealizar moito os servicios que hai nas cidades, pero aquí obviamente hai unha balanza, e a balanza na calidade de vida aquí, vamos, eu penso que o bueno é moitísimo máis. Eu non considero que a vida na cidade sea máis doada que no campo. Sobre todo agora, ao mellor na época en que se criou miña avoa ou miña mai, sí que era moito máis duro vivir no campo, na montaña. Eu penso que agora non. O que pasa é que o campo non ten os alicientes que ten unha cidade en cuanto a ocio, pois a poder ir ao cine ou poder ir ao teatro ou poder ir a concertos. Non, eu creo que esa a gran ventaxa que ten a cidade frente ao rural, que non se fan cousas no rural. Realmente os servicios que tes no rural son moito menores que nunha cidade en cuanto a atención médica, de ocio, pero non creo que nunha cidade se viva mellor nese sentido. Creo que moita xente na cidade, sobre todo nas grandes cidades, ao final está traballando todo o día, chega a casa pola noite, e logo tampouco depende da economía, pois podrá facer máis vida non cultural ou non, pero non creo que todo o mundo se vai ao teatro ou ao cine, ou, bueno, eu creo que nas cidades, ao final, pois basicamente traballan. Nas cidades, ao mellor, claro, neses edificios que hai, igual non se conoce a xente, porque hai edificios que ten un montón de pisos que moitos non se conocen. E cada un está ao seu, e aquí no pueblo é diferente, porque imos á misa xuntos, vímonos na misa, vémonos por aí no bar, vémonos por aí todos, entonces sí, pero nas cidades é moi diferente. Eu creo que onde máis allado te podes sentir é nunha cidade. Unha persona, hai moitísima xente maior sola, vivindo nun piso. Nunha aldea, por pouca xente que haxa, sempre estás moito máis arroupado. É difícil que unha persona morra na súa casa nunha aldea e nadie se entere, mentres que nunha cidade se ten dado bastantes veces ese caso. Eu creo que nunha aldea a xente está moito máis pendiente, para ben e para mal, claro, dos seus veciños, se lles pasa algo, se están ben, se necesitan algo. Creo que nese sentido é mellor vivir nunha aldea. Estamos ben, porque conocémonos todos, entonces é unha relación case como unha familia, pero
Claro, cada un na súa casa. Vexo bastante oscuro. Se non fai unha regeneración de juventude aquí, estamos perdidos. Por iso é importante tamén pois empezar a darlle un pouco de velocidade a esta carreira, para tratar de atraer a toda esa xente nova que podería estar vivindo aquí maravillosamente e, sin embargo, está entre 4 paredes queixándose e malvivindo, non? E probablemente teletraballando, ademais. O futuro do campo está nos novos, se hai xente nova que se quere dedicar a iso, está asegurado. Se non, por moitos avances técnicos e iso que haxe, acabará así. Non hai nada, no campo non hai nada. Isto é unha ruína. É do que se vive é do campo. Porque eu tiña... A mí parecíame que eu tiña 3 primos alá en Santiago, que vivían ali na calle das Hortas. E eu dixille que estaban mellor eles que nós. E eu dixíame que non. Estaban mejor na aldea que no pueblo, porque se non somos da aldea, que facemos do pueblo? Que comemos? É verdad. Pero eu parecíame que eles que tiñan mellor vida, vivían mellor, é que estaban mellor. E agora, a xente que ir para o pueblo, eu vexo que a aldea vai se acabar. E a ver que anda de comer. Traballa no campo, os abonos, a semente, todo iso é moi caro. E depois o que cosecha, moi barato. Entón, non, por iso a xente non escapa do campo. Tiña que haber un pouco máis de control nas cousas, de que as semillas non valeran tanto, os abonos non valeran tanto, porque os abonos subiron unha barbaridade. Agora, dedícanse estes que dedican as patatas, un ano valeñe moito e outro ano ten que regaladas. Eu tiña 70 anos, ainda quería ter as vacas, e vendí na cota. Pero a mí non gustaba, e iba a cobrar o leite, e traía cartos, e traía un carrito de cousas para todo o mes. E levaba estas rapasas comigo, e traía cartos e pagaba o pienso para as vacas, pienso para os porcos, pienso para isto, pienso para... E máis eu traía cartos. Alimentos hai que seguirlos producindo. Isto está en continua evolución, en continuo cambio. O que se sepa adaptar a ele vai sobrevivir. O que non, non. O leite daquela valía era ouro, non eran cartos, era ouro. Entón a xente non, o campo non ten solución. Eu digo que os tempos dantes que non volvan. Si, xa que se fa. E canta fame. Poñerme no camiño na casa do que eran ricos e tosir para que me miraran, para que me deran un cacho de pan. No 36 hubo moita fame, moita fame. E descalza, non ter que calzar, en fin. Porque ainda hai xente que dice pois os tempos dantes facían mallas e eran bonitas, ver como mallaba a xente, o centeno e o trigo, pero non era tan bonito estalo facendo. Traballos que antes eran unha condena, porque facer a seitura, a carrexa, a malla, facelo ca xugada de vacas ou co burro, a que veña un tractor que trai mogollón, a que veña xa despois a cosechadora que xa fai todos esos traballos dun golpe, home, supuxo moito para facer máis levadeira a vida no medio rural. Eso é evidente. Eu arei co arado de pau. Un arado de pau deses que chaman os romanos. E co arado de ferro. E se achaba o millo. E sementaba coa sementadora. E se achaba coa sachadora, con as vacas. E iso era moi escravo. Pero despois, tenes que ver a concentración e dou parcelas grandes,
pois houve os tractores, xa se non tiñas os tractores, despois tivémolo, pero pagabas ya quen che facía, e xa era moito descanso. Cando empezou a vir os primeiros tractores, aquilo era como casi un milagro para nós, de ter que xoncer 4 pares de vacas, 8 vacas había que xoncer para sacar o carro da casa, a mellor, para sacar costa arriba, era llano, non, pero nós tiñamos que xoncer 4 vacas, non, 8 vacas, 4 pares de vacas para subir a erva, aquilo era un calvario, cando empezaron a vir cos primeiros tractores, viñan a entregar un tractor e vendían 2, os vecinos, viñan a entregar outro e vendían outro. Foi toda unha cadena, fomos todos uns detrás dos outros a comprar os tractores. E daí xa empezaron a quedar os montes sin traballar, porque os tractores só traballaban no llano, e no costo non. Entonces había que o costo deixalo, porque non traballaban os tractores. Entonces foi traballando llano, pero pueblos que non ten llano, pois o costo quedou tamén, todo nin llano nin... E logo, despois, sí, toda esta outra tecnología nova, a telefonía, os teléfonos, cando nos puñeron os primeiros teléfonos tamén eran, bueno, estábamos máis contentos como se nos deran como niño con zapatos novos, non? Agora, os móviles, pois xa colleu a xente máis preparada, e, bueno, isto agora xa é demasiado, agora xa fai todo con móvil, xa non lle fai falta nin tractor, non sei. O teléfono cambiou moito xa, ao que só non houbera no barro, porque antes que enfermaba un, había que ir á Villa de Rei, que é un pueblo a 7 kilómetros, e levar ao enfermo hasta ali para montalo no autobús Flores. Porque agora ven a ambulancia, pero antes tampouco había ambulancia. Agora todo o mundo ten teléfono, e agora, antes poucos, agora moitos. E meu tío trouxe un radio, ao saber que había luz eléctrica, trouxe un radio. E entón levou a súa nai, que era a miña abuela, e dixo, mamá, veña, e sentou na lía, pois lle radio. E ela escoitou. E dixo, que? Justa, lle dixo, meu filliño, gusta, pero onde están estes homens que falan? Porque ela nunca viron radio, ni sabía. Ela non vio os homens, sabía que falaban, pero onde estaban. E agora vemos na televisión, que é o que digo eu. Agora, antes era o radio, e pasaba eso, pero agora miramos na televisión e vemos os homens, a as mulleres, a máis que falan. É así, adiantou este mundo, sí. Para algúns foi moito para diante. E eu vi moita cousa nesta vida, moita xa. Os anos que teño, moitas. Hai máis de cando veo a luz aquí veo xa hai 50 anos, ou 51, que é polo meu fillo, Carlos. E recordo que despois viñeron as televisións, pero dele a poucos anos, hai máis de 40 anos que había televisión. E había unha señora que dicía, están nos vendo, que nos vían os da televisión a nós. Mira, aquela muller maior parecía. O ano veu o 57. O ano 57 meteuse a luz. Para a Navidad, os primeiros que alumbraron, no 57. Que antes tampouco había. Cando nós viñamos para aquí hai 44 anos, íbamos poñer vacas de leite, que de feito estuvemos, pero despois tuvemos que quitalas porque tiñamos que muxir a mao. Non tiñamos electricidade, a electricidade non aguantaba a muxidora, entón moita xente, pois, decidiu marchar, porque en teoría a ciudad era el cielo, pero despois resulta que non, que en todos os sitios cocenabas, ou fabas, como decía Fraga. E claro, isto progresou, o que era antes. Aquí xa había outra clase de luz, que ven no tempo da guerra, pero non era luz de potencia, non máis que para alumar, nin che valía para un muín de moer café, porque había que moer o café a mao, pero iso non valía. Pero esta luz veu no 69. E así foi evolucionando, como haber carretera, que tampouco non había. Cando un pensa nas cousas boas que había no pasado, pero ao mellor non se recorda das malas que había tamén. Entonces, para empezar, por exemplo, a sanidade, hoxe nadie padece o sarampión, cousas desas, pero eu tuve 3 veces, naquela non había vacuna.
E como a min, todos reímos de miña edade. E de iso podías morrer facilmente. Pois cando tuve a Carlos, fun andando de aquí a Paredes para coller o coche para ir a telo a Lugo. Porque xa que tuvera antes, nacerame morta aquí na casa. Despois, sí, para regresar, viñen nun taxi este Seoane. Tuveronme ali en Lugo, como tiña que subir a cabalo desde Seoane, tuveronme 7 días na residencia en Lugo. E subir nun cabalo, tapada cunha manta, así doblada. Pero, a ver, aquí non viña un daquela, non viña un Land Rover ao pueblo, nin moito menos. E a min na residencia dicíanme, pero o cabalo pode ir tirando dun carro e vai no carro. E aquí non había cabalos, nin cabalos que tiraran do carro, nin valía o camiño para tirar o carro, pasar os cabalos co carro. Menudo, pasaban carros con vacas. Pero eso... E os outros fillos túvenos na casa. Túvenos na casa, porque aquilo foi un vez duro subir na sabana aquí no cabalo. Sentada, doblada. Fue a primeira muller taxista na provincia de Lugo, con moito sacrificio. E bueno, en principio parábamos de tráfico en todos os sitios porque era unha novedade, era unha muller conducindo un coche de servicio público. Acordo unha vez que fun a Santiago, parárame cando fun, parárame cando volvín. Non sei se eran os mismos de 2 ou 3 veces, porque claro, non era unha cousa nova. Cando tiña 5 anos chegou a carretera a Paderne. Hasta ese momento pois estaba en Miraz, que está a 1 kilómetro e pico. Entón, cando tiñamos que desplazarnos ou ir a algún sitio, pois baixábamos hasta Seoane, en cabalo, que son así como moi... como se fose de outra... non, moito máis atrás da miña xeración, pero así foi. Unha vez que fun buscar unha parturienta a Lugo, a residencia, e viñan con un bebé chorando todo o tempo, tiña 3 días, o neniño comía sus puños, cunha famiña que vamos, non quería teta, non quería biberón, non quería nada. Viña o pai que ali con unhas bolsiñas, dixo, voulle meter a ver se chupa un pouquinho de plátano. A casa con o neno calmouse. Tanto é sé que despois bautizaron o neno, puñeron o nombre de Pedro, pero o neno medrou e chamaba a todo o mundo Platanito. Se me volvera nova, pois que toma a ilusión de ter vacas igual que a que tiña. Sacar o carné, que pude ter cando tiña 40 anos e dixen que non, que tiña meu fillo e que me chegaba ben. Pero agora dixo eu que agora se tuera carné, pois tiña carné. E máis aprender o ordenador. Sí, aprender no ordenador, que eso agora, pois sería como cando eu fui á escola e día, sabe as 4 reglas de cuentas, pois agora xa as cousas de ir á escola que xa sabe as 4 reglas de cuentas. Cando de novo si fui feliz, toda a vida fui feliz. Agora non tanto porque estou solo, pero si, toda unha vida dura, si, traballar moito, pero ben. Ai, orgullosa, das miñas netas. De todo canto fixo no mundo, todas as miñas netas. Cando criei as miñas netas, tiña o meu fillo casado e a miña nora e criaba as miñas netas pequenas, levabas comigo ao feiraco. Os mellores momentos da miña vida. Pero, pasaron. E agora tamén son vos, que eu teño 7.000 pelas, esperando que veñan, e se non ven tan pronto xa chamo. Caseime aquí, tuve unha familia e criei uns fillos e fomos felices, eso sí. A veces con necesidades, outras veces, pero é que vive feliz calquera se ten medios de vida. Cada persona que nos morre é unha biblioteca que arde. Entón, convén valoralo para que esa xente sinta tamén que a súa sabiduría é sabiduría. A miña filosofía de vida, pois é do respeto aos demais, pasando por un mismo, respetar aos demais, como espero que os outros tamén me respeten a min, e así imos tirando todos. Que todo o mundo se anime a cuidar o país,
cuidar a terra, o aire, todo. Falta conciencia nese aspecto. Porque eso é o que nos garantiza a vida para adiante. O país non é noso, somos nós dele. Antes estaban outros, deixaron a nós temos que pasarlle a outros igual. Canta ti, cantare canta ti, cantare iremos los dos cantando, canta ti que tes amores, los míos vanse acabando, los míos vanse acabando, ay el elo, ay alalo. Mariñeiro non, que vai e non ve, un carreteiriño, que carrete ven, que carrete ven, que carrete ven, mariñeiro non, que vai e non ven. Eu non teño moito máis que contar, únicamente, se me preguntades se as digo, hasta mañán, pero... se cando esteades satisfeitos,